26ª edición da Festa da Ameixa de Carril, os días 18 e 19 de agosto. Sábado 18, ás 12 menos cuarto do mediodía, primeira regata de botes tradicionais de Carril a remo. Ás 8 da tarde, 23ª edición do concurso da Ameixa Cociñada. Domingo 19, ás 11:30 da mañá, recepción de autoridades e membros da Orde da Ameixa na Confraría. Ás 12 do mediodía, lectura do pregón, a cargo do actor Manuel Manquiña. Nomeamento de cabaleiros e donas da Orde da Ameixa e degustación popular dende as 12 do mediodía ata a noite. Ás 4 da tarde, baile e música con moito humor co artista Javi Solla. E ás 9:30 da noite, actuación do grupo 770. Festa da Ameixa de Carril, declarada de interese turístico de Galicia. Organizan Confraría de Carril e Agrupación de Parquistas de Carril.